Estamos sobre o escenario co grupo Atrezo, que veñen dende Porriño, e a obra que van a representar é Que familia. Lembrovos o dos móviles, que os poñades en silencio, porque é certo que ese son despista, hai que estar moi concentrados para que non nos cause problemas cando estamos arriba do escenario. Vamos a disfrutar co grupo Atrezo e... Ten que temblar moito. Asistenta social, tena que vertiritar co frío. E saca a dentadura que parece un artista de cine, eh? Non me dá gana. Que di? Ave María. Usted está a cachondear de mí? Nas condicións que vivimos non se pode estar alegre, eh? Pero a mí non me torea. Pase inmediatamente e poño o mandilón de branco. Que non cego e non respondo, eh? Que non quero, tiña, que espicho dunha pulmonía. Valorado, basta bella esta. Carmen, aquí falta un queixo. Onde está o queixo? Eu que sei. Como que sabe? Pois non sabe. Esta mañana había 3. E agora só hai 2. Formen o gato. Eu non sei nada. Non sabe nada. Sería o gato ise. O gato comeu unha semana pasada o ajillo. Papona. Que bo Pensa máis que en estaba, comer. lindo. Pensa máis que en comer. Vai, dañada, se metes a dieta. Oye, que faz no meu bolso? Dígame, tens que revolver no meu bolso. Que faz no meu bolso? Déxame o móvil que teño que facer unha chamada. Non teño teléfono. Déxame que teño que facer unha chamada. Non teño teléfono. Xa che vale. Non che dixen que me roubaron o día do accidente? Onde está o teu? O meu morreu. Os teléfonos tamén morren. Oh, así non vai ir a bruxa de tu nai. Pero, usted que oíu? Aquí ninguén falou do asilo, Ai, non. senón de residencia, da terceira idade. A merda, con distinto nome. Cousas do goberno, que agora, como manda
Todo que pasa. Vou dar unha tempada a vivir en casa do Rafael. Non te molesta. Na casa de Don Apalo. Moi ben, moi ben. Pois ala, traballa un pouquinho, que boa falta fai. Ai, compañeriño, que non teña nada que decirte de ti. Chao. Non teña nada que decirte de ti. Sí, sí. Vai, compañeriño. Mira, e non esquezas de bajar a Fenosa, filliña. Que se paja, que se paja. Para servirla, pase, pase. Ai, no, muller, si lle parece a la brejomesa. Pero non te conto ninguén que coñe da risa. Señora, son asistenta social. Traia pa casa. Señorita, pase pa dentro, muller. Pase pa dentro. Non se queda aí na porta. Que non vaya a poder oír. Anda que, como pode comprobar, a temperatura aquí é a mesma que a de fora. Pero saca jabardina, ale, que vamos a ponerla a secar. Veña, sí. Ai, como ven, muller. Gracias, muy amable. Sí. Qué Ai, sí, estoy toda apoyada, pero bueno. Todo decía vas. Si te non dijo nada. Que non lo Isto é como na democracia, señorita. Comprendo. Vamos a ver, tenemos que comenzar con el informe. Oh, sí, sí. Aquí viven vostedes con don Manuel Pereira. ¿É así? O meu fillo. Ai, señorita, unha desgraza moi grande, señorita. Ai, sin de contar a miña vida. Bueno, teñamos aquí para toda a tarde. Non lle faga caso. Sabe por que pasa o frío? Porque a bruxa esta, que é máis rica a fama, faime por esto, que é no mes de agosto. Entón, claro, así estou. Muy bien, muy bien. Disculpe, dona Carmen, decíame usted que estaba distraída. Xa. Sí, Que non. Non lle faga caso, muller, non lle faga caso. Bebe, sabe usted? Bebe. Me diga, usted pode. Ai. E que máis? Mire, señorita, mire, máis propio non. Mire, con este non cantiña. Eso que aí dentro había unha pinjeira, está aquí un pouco Outra mujeira, carallo. Aquí calquera te vense na casa abaixo, coño. María. María. Coño, vaya, ao cuarto de bella con unha chapa. Que poño. Pon o penico, muller, se te parece. Te vas molestar, fillo. Si nunca molestas, hombre. Espera. Hombre. Espera. Ven pa aquí. Mire, señorita, preséntome al señor Paco. Encantado. Un amigo da casa. ¿Qué lotería? Bueno, No, gracias. amigo da casa. Traballa nun semáforo, Polo verde. Para o carro. Traballaba. Non me jodo. Non me dirás que estás no paro, Todo o contrario. É que eu no meu son un fiera. Ascenderonme. Porque un vale, Quere algo da hora? Mira que es parco que te vaya a enseñar a señorita. Ya le dice a mi hijo da casa. Lleva la cantidad de dinero que contes comigo, filliña. Veña. Acabes aí do carto e do cambalés. Que o que nos surta a mercancía. Pois mira, un ano e despois apúntaste no paro. Espérame no cruce da autovía. E marchamos pa Cambados. Aplícate, filliña, aplícate, que ascenderás a narco. Por fin vou debutar no meu, veña. Leva todo, toma, mercancía. Veña, conte todo, filliña, a ver, que sorte, ¿no? Queda aquí a mercancía. A ver, María, que levas esta bolsa? Non, levo aquela. Que este é unha señorita, María, que andaba buscando. Por fin vou debutar no meu, veña. E sei son limando dos nécoras. Moi E ben, tentollo. moi ben. Ascender
Todo María, somos. Que este ano foi un ano moi especial para o grupo Escoitade, que contamos desde o circuito amador cos compañeiros aquí, un montón de grupos de teatro que nos acompañaron ao longo de todo este tempo. Tuvemos tamén compañeiros de Castilla Mancha e tamén compañeiros portugueses que estuveron aquí. Traballamos arreo uns máis que outros, evidentemente aquí o noso capitán traballou tanto que a saúde díxolle pianiño, pianiño, pero agora se acolleu velocidade a ver como aguantamos o tirón este. Agradecer sobre todo, bueno, pois o traballo que fai a FEATEA a prol destes circuitos, porque, bueno, con 17 circuitos por toda Galicia son moitas actuacións de teatro e iso é posible grazas á labor que se fai dentro da FEATEA e ao apoio da Consellería, porque, bueno, non sería posible. E despois